Hoxe sí que dormimos ben. Era hora de que puidéramos dormir nun bo colchón. Xa o botaba de menos. Eu farto estaba de non dormir. Ai, Xa, pero é hora de botarse a andar. Senón chegaremos tarde outra vez. veña, imos logo. Que fas? Que buscas? É que non sei onde puxen as miñas botas. Estarán onde sempre, non? Debaixo da liteira. Non, aí mirei e non as vin. Non sei onde están. Sempre igual, o caso é enredar. Pero eu tampouco atopo as miñas. Pois tiñan que estar aquí. Chegando sempre a deshora e editándonos tan tarde, nunca sabemos onde pousamos as cousas. E as correolas das mochilas? Que lea. Descalzos non imos ir a ningures. Isto é cousa de bruxas. San Martiño meigas fora. Que é isto? Ei, esas son as miñas botas. Pois tes os amallós todos encerellados. Desfacer esta lea vai ser un mundo. Trae para aquí. Non, déixame a min. Aparta. Que o fago eu. Quen anda aí? Mira quen ven por aí. Vamos, Santi. A ver como pasaron a noite os nosos amigos. Vamos. Veña, pule. Non ladres tanto. Santi, vamos. Vamos. Xa anda o malvado tardo facendo das súas para que non marchedes do albergue. Pero eu teño a solución. Bótolle unha presada de grans de millo e ponse a recollelos como un tolo. Como non sabe contar máis de 100. Cando chega a 99, volve a empezar. O tardo é un trasno que se divirte escondendo as cousas. Para enredalo, hai que botar grans de millo pola casa. Como non sabe contar máis de 100, recontará unha vez tras outra. Aproveitemos para seguir o camiño. Imos. 97, 98, 99... Como segue isto? Como segue isto? Non sei. Veña, comezo de novo.